y llegamos al final de esta legislatura, ya digo, mil todos los días que visitábamos el sector era buscar soluciones para los problemas que tenían. No fue fácil, no me lo voy a negar. Gracias por escuchar nuestro proyecto. Gracias a todos los que les comentaba. Era consellería do mar, e, polo tanto, era máis que teñen pesca, que teñen marisqueo, e que teñen a obriga estar hoxe aquí, de mesmo... Polo tanto, unir esforzos para completar o círculo entre a transformación e a comercialización, vender mellor o producto, vender mellor a pesca, o marisqueo galego, os produtos galegos, é o gran reto da próxima legislatura. Despois de planificar e de organizarnos mellor, agora que temos é que vender mellor. E agora que temos é que establecer un decreto de comercialización que estamos falando, pero ainda queda moito por concretar, para mellorar a venta en orixe, para afondar na mellora das cadeas de transformación e comercialización, eso é o que vamos a facer. Hai lonxas, creo que a de Fisterra, non sei se me equivoco, que vende por internet. E por que non? E por que non vamos a vender por internet? E por que a xente non pode comprar directamente a lonxa dende Fisterra para o mundo? E por que temos que coller toda esa cadena polo medio, que nada teño contra esa cadena, pero se podemos vender, e se podemos vender mellor, por que non vamos a vender? Ou é que acaso os pescadores só saben pescar? Tamén saben vender. Por lo tanto, a transformación e a comercialización e poñer en valor o que collemos é fundamental.